Bueno, eu empecé a escribir seguramente porque sempre me gustou moito ler. Na miña infancia, en Quiroga, recordo que na escola, tanto en párvulos como en primaria, liamos e recitábamos moita poesía. Recordo unha escena infantil, eu subida a unha cadeira recitando un poema de un paxariño. E ademais naquela escola de primaria había un armario ao fondo cheo de libros que para min eran absolutamente maravillosos. E cando chegaba a primavera, a mestra, Carmucha se chamaba, mandábanos as nenas para fora, para unha carballeira que había ali diante, a bordar. E entón a mestra sentaba nunha cadeira a ler, e eu collía outra cadeira máis pequena e collía un daqueles libros daquele armario e poñíame pois tamén a ler ali ao seu carón, non? E entón era para min un momento absolutamente máxico, non? Despois, con os 9 anos, cheguei ao Instituto de Monforte e ali atopeime cunha biblioteca absolutamente extraordinaria. Para min era unha biblioteca inmensa e ademais tiña moitos libros. Ali estaban todos os clásicos da literatura castelá ou da literatura universal. Ali había sobre todo moito teatro e como na casa na que eu vivía non había televisión, pois dedicábame a ler e lín sobre todo iso, moitísimo teatro, lín pois todo teatro clásico, pois que sei, Lope de Vega e Calderón, ou despois Miura e Casona e Muñoz Seca, etc. Nese momento, nos anos do instituto, cando recordo que empecé a escribir os primeiros textos, pois eran textos escolares. Recordo que seguramente o primeiro conto que eu escribín era un diálogo de un neno con un peixe que lle contaba, que escribía como era o fondo submarino. E despois, xa, bueno, máis pola miña conta, non? Se me soltei pois, a escribir contos, a escribir despois algún poema pois, existencial ou amoroso, como corresponde pola idade, non? Tamén nese momento, cando comecei a escribir algún texto en lingua galega, e bueno, e así empecé. E a miña aproximación á literatura infantil e juvenil, que é o que agora mesmo máis escribo, foi consecuencia do nacemento das miñas fillas. A partir de que naceron as miñas fillas, comecei a escribir contos para lerlles a elas. Contos primeiro e despois peciñas de... E bueno, pues, máis ou menos así como empecei.